A mobilidade nas estradas da provincia reduciuse drasticamente durante o 2020, un feito derivado da pandemia. De feito, entre marzo e abril este dato descendeu entre un 45 e un 56% con respecto ao ano anterior. Así e todo, a cifra de falecementos mantívose estable. En total, 24 persoas perderon a vida na carreteira durante o 2020, a mesma cifra que no 2019. La mayor parte de estos fallecidos se han producido en carreteras de titularidad autonómica, en concreto 13 de ellos, frente a los 6 de las vías de titularidad estatal y 3 en las vías municipales. O que sí que se reduciu no 2020 foron os accidentes con algún tipo de ferido. En total, o descenso foi do 27%. Igualmente ocurre con los accidentes con heridos graves, que bajaron un 26%, y en los heridos leves este descenso es mucho mayor, alcanzando el 33%. Os meses de verán foron sen dúbida os que peores datos rexistraron. Julio fue con diferencia el peor mes del año 2020, con 7 fallecidos, 18 heridos graves y 152 heridos leves. A subdelegada do Goberno quixo facer fincapé hoxe no número de accidentes que se produciron debido á presenza de animais nas vías públicas. En total, case 600 sucesos que deixaron 18 vítimas, unha delas mortal. Las principales vías en las que se registran estos accidentes por irrupción de animales en las vías son la AP9, la Nacional 640, la A52, la PO 533 entre Lalín y Rodeiro, que fue en la que se registró el fallecido, y la Nacional 550 entre Tui y Santiago de Compostela. Do total de falecidos, o 38% eran usuarios vulnerables, un ciclista, seis motoristas e dous peóns. Ademais, o maior número de falecementos rexistrouse no grupo de idade comprendido entre os 35 e 44 anos, e o 66% dos casos eran homes. En canto ao 2021, no que vai de ano non se rexistrou ningún accidente con vítima mortal.